Ola, ola, señoras, señores, son as 6:23 minutos da tarde, como cada tarde que estamos facendo, pois como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Se aínda non nos seguiden nas redes sociais, mal asunto, por qué? Porque en @avoltascoprato onde temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano, incluso as de venres, e que cociña unha persoa e unha deusa. Que pase, por favor, Xulio Mato, Merche Rodal, un aplauso para eles. Suerte tuvo de que dixen que era unha persoa. Eu? Sí. É que non estou in, estaba falando con Merche. Dixen unha persoa e unha deusa. Se son eu a deusa, Son unha persoa. Eu Igual me reencarnei. Mira, si subo ao ceo, prefiro ver a Merche que ti. o feo non vas ir, Non contes. Non contes. Atención, atención. Señores, señores, hoxe vamos ter unha batalla. Vai estar interesante. Fixadevos ben, porque hoxe, no A Voltas co Prato, temos mazás contra peras. Que cara é esa, Xulio? De espanto. De espanto, sí. De espanto, sí. Espanto, poida arranco. Non digo nada máis, xa sabedes que imos cociñar mazás e peras, pero a ver que é o que propón Ana de Ponte Caldelas. Hola, boas tardes, chámome Ana, veño de Ponte Caldelas e veño a propoñervos que pagades algo con mazás e con peras. Eu pesco mazás, por favor, ensaladas, asadas, botello a carne, tanto dulce como salado. Cos peras, fago tarta, bizcochos, teño pereiras e maceiras, Rosina, miña prima, que ten ali moitas mazás, e dime, Ana, veña, a ver, vamos a facer unha torta de mazás. Rosina, ven por ti. Ole! Oh, temazo! Temazo! É das túas. Moi ben, encántame. Encántame esta canción, sí, encántame. Temazo. Esta bailábamosla moitísimo nos campamentos da Xunta, en serio, cando trabalhaba de monitor, de verdade, de verdade. Ten baile, ten baile todo. Como é? Non vou tampouco romper a pantalla, non é necesidade. Sí. Bueno, señoras e señores, hoxe, como nos decía Ana, imos ter mazás contra peras, algo que todo o mundo ten na casa, maceiras e pereiras, pero sabedes que tedes tamén Instagram. E sabedes que hai no Instagram un pedazo de sorteo, Xulia! Merche, sorteo espectacular, un lote do Craega. Eu estou participando. Latas, botes, sin cesto. Que conste que ti non podes participar. Oh, Non. por Non qué? podes. Por vir. Queres do programa por vir? Viñeras? Por vir. Non podes vir cobrar e levar tamén o Home, regalo. claro, é todo Bueno, facturar, veña, señora. vale. É todo facturar. Pero podes dicir aos veciños, eh? Vale, a E todo as mundo, veciñas vale. de Cangas. Bueno, Fran tampouco ata o pode. luns, eu tampouco podo. Ata o luns vai outro estar... Ata o luns, Xulio, deixame acabar. Vai estar Vai estar activo o sorteo, vale, ata o luns ás 12 e anunciaremos pola tarde aquí o gañador ou gañadora. Así que, por favor, seguide participando en @voltascoprato porque é moita pasta, eh? Sí. É un pedazo de sorteo, así que participade, As que veña. probamos están boísimas. Veña, que nos decía Ana de Ponte Caldelas que quería peras e mazás. Eu Que vai collo ser? peras. Se Que pode ser, eu collo peras? peras. Vale, Se que... te digo ahora que non, Bueno, pois facemos collo mazás, No, eu veña, vou collo coller mazás. mazás. Eu vou coller Bueno, mazás. pois collo O sea, que ti queres peras. peras? Vale, pero que cociñades. Pois eu mazás. Vale. Eu peras? Pois eu vou facer unhas rodas de mazá con masa follada e unha xelea cos restos da mazá. Vaste meter na guerra das sobremesas con Merche? Non me queda outra. Vale. Que queres que faga? No, que te vas Por a suicidio. É un suicidio. un pouco No, de bueno, carne con suicidio, mazá, ou non sei. Entón vai ser rodas de mazás con Con masa xelea, follada. masa follada. É unha xelea cos corazóns e as peles. Para ser ti non está mal. Bueno, bastante, Para ser ti Bastante, ves? está bastante ben. E atención o que vai facer a nosa queridísima deusa das tortas Merche Rodal. Eu vou facer unha torta de queixo e voulle poñer pera maduriña no medio e tamén De peras queixo, en de queixo xarope. azul. Como? Que a petrea está aquí. Como? De queixo De azul. queixo. Se non vos Azul, gusta o azul. queixo azul, podedes cambialo por Pero como outro. lle va a pero botar probade. queixo azul ás peras? Porque as peras maduriñas combinan moi ben co queixo. Pero, no, e co queixo forte ou como queixo azul. Pero- A ver, xa está, É que me estou me asustando, Estou me Empezamos asustando. a traballar, veña. Señoras, señores, peras contra mazás no Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato, isto vai ser un desastre. Vai usar queixo azul, Queixo azul coas peras. Queixo azul, Ahora, xa estou contigo. Aquí non hai queixo Oxe, azul. Aquí, no, no. mira, eu teño catro Hoxe estou cosiñas. contigo, e mira que eu son fan do queixo, para meter as peras queixo. Mira, non Que lle metemos ao chourizo, na filla? Isto é para facelo cunha maza que teña na casa este fin de semana, que chove, se te aburres. Vale. Mira, bueno, Unha sola. Unha chega, mira, isto é unha mazá. Ah, con a sol. Mira, primeiro cortamos as mazás en rodas así gordiñas, eu peleina, porque senón non me dá tempo. Peleina e quitaire o corazón, vale? Os corazóns están aquí. Un saco descorazonador destes, están todos por aquí, vale? Entón, Faime isto va- gracia a palabra descorazonador. Claro, porque é para quitar o corazón. A mazá que máis che guste. A poder ser ten que ser unha mazá un poquinho grande, vale? Mira, botamos aquí as peles Vas facer con iso a xelea, e non? os corazones. Eso é, mira, os corazóns.
Mira, a xelea é como unha especie de mermelada, Ajá. pero nin vamos a triturar, nin vamos a deixar que se consuma a froita. Simplemente vamos a facer un xarabe con ela. E vamos a coar e o resultado vai saber a mazá, Sí. pero vai ter un aspecto translúcido Vale. e super rico. Un aspecto translúcido. Competidor do mel, Moi Dicho. ben. Competidor do mel. Competidor do mel Mira, en sabor e en textura, sí. de Xulio Mato. Pero Bueno. a xente na casa dirá, como faz a xelea, Xulio? Pois mira, sempre, Como? corazóns, peles, sempre o doble de azúcar que de auga, No, vale? no, azúcar leva, que xa se está vendo aí, Claro, porque é unha xelea 150 de azúcar por 75 E de dis que é auga. mellor que o mel. Non, é competidor do mel. Ah, competidor. E dixen que era competidor. Na vida escoitaronme a mí decir Vale, que vale. algo é mellor co mel. Vale, perdón. Mira, e agora vamos a botar aquí o lemón. O sea, a froita, toda a froita sempre ben lavada, vale? Vale. Tanto esas mazás, inda que teñamos aquí peladas, pero a Sí, tona sí, está sí, aí, sí. vale? Entón isto Botalle ahora... un pouquiño de pel, Un na máis, poquinho de non? pel para que aromatice un pouquiño. Se teño que competir con Merchi, teño que aromatizar. É verdad. Senón- Bueno, a senón estou xente da perdido. casa que nos chame. Espera, que non rematei. 664-48349, tranquilo. E un pouquiño de menta, Vale. vale? Pois aí está, hortelá. Hortelá. 664-48349, chamade ao voltas co prato e o teléfono do noso programa para que? Pois para participar no sorteo. Non! Para iso tedes que entrar no Instagram, pero podedes levar 50... É que é increíble, O qué? Repartimos cartos, Va. regalamos cousas. Sí. A ver, lotes de conservas, fumés, damos receitas, me cago en... É que... Sí, sí. Tamén non podemos ser máis vos, No, no. Que isto, vamos, por favor. Bueno, ti podes ser máis bo. Vale, Se xa fixeras estamos. algo- Xa estamos. Chamade ao voltas co prato, recordade que estamos, como sempre, aí para vos. E ademais podedes falar con nós do que queirades. Sí. Se queredes preguntarlle a Xulio por que compite a xelea co mel, podedes yo preguntar. Dixe que competía en textura e en dulzor. Pero como non escoita a mitad das cousas... Bueno, entón, mira, ahora vou No, facer... voute deixar. Vou facer uns cortes, Ah, é que pero vou xa- dicir o que vou ir facendo. No, no, pero é mentre que non xa estás. me cansei contigo. Mira, vou facer uns cortes na masa follada, vale? Entón, estes cortes o que vou facer é, vou nos ir enroscando arredor da mazá. Ah, vale, gústame, vou ver un. Barber un? Sí. Ah, mandaronche, non? Porque No, a ti gustoume, gustaronche, gustou unha idea. Ves? Gustou unha idea. Estame dicindo que che mandaron. Mentira. Sí, tal, sí, tal. Ves? Bueno, pode ser. Ves? E vamos cerrando así pouco a pouco. Ten que ser grande para que nos colla Sí, sí. polo burato, sabes? Sí, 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 claro. Entendes? Che, cando lle quitas o corazón, tes que va a Hai facer que- bastante burato. Eso é, facer bastante Non? burato. Vale. E se temos unha maza pequena, por moito que queiramos, ves, ahora unimos aquí, facendo un poquinho de presión e repetimos. Eres bastante apañado, pero estás como... Si te tuvera que avaliar, estás como en primeiro de sobremesas comparado con Merchi. Home, O sea, claro. estás en parvulario de Claro, sobremesa. claro. Porque mira, é como cando empezas no cole a pintar ou a coser, cando te enseñan a coser... Querelo un pouco facer ti? No. Ah, No. pois entón estate calado. Vai con Merchi. Non vai a ser que toque o algo teu, eh? Vai con Merchi. Non vai a ser, ven. Vamos con Merchi. Repugnante. Ai, Merchi Rodal, mira, ahora chegas aquí, todo felicidade, mira, Merchi, a vida é bonita, Merchi Rodal sabe facer sobremesas maravillosas, todo genial, ves, todo ben. Veña, Merchi, veña, dime, Merchi Rodal, como vas facer? Bueno, aí nesta tarteira puxemos Auga non? auga, 3 cuartos e un cuarto de mel. E aquí vamos facer un xarope no que vamos a cociñar 3 peras maduriñas. Non a moito lume para que non se desfagan, vale? Vale. Este será o adorno que leve por riba a torta de queixo, vale? Uepa. Vale, vale, vale. Pero como se ten que cociñar, Eu pregunto, Chámolo por que aí. empezas polo final? Porque lle leva máis tempo facer? é porque non quero que estea quente. Ao final de todo, Ah, creo vale. que estea morniño, non estea quente. E Entón. levalle un rato, vai estar aí 10 minutiños. Auga, mel e o que a pera en sí. 3 peras. 3 peras. E agora moitos aromáticos. Ah. Temos a laranxa ben lavadiña, Como non, como non, como non. poñémoslle Aromático número 1. Canela. Canela. Aromático número 2. clavos, que así os pinchamos aí na laranxa. Clavos pinchados na laranxa. Isto Clavos tens que do ver rei. na casa. Mira, mira, mostra yo a xente da casa. Que se Para vexa despois, aí. Que sabes? se vexa aí. Quieta, quieta, que se vexa. Mira, mira, mira os clavos. Fixadevos nos clavos, pinchados na laranxa. Moi ben. Para que despois retirarlos sexa máis doado, que non haxe que estar buscándoos, vale? Moi ben. E que máis lle podemos poñer? Ai, non sei, ti aromatizo que queres tamén a Un a mestra pouquiño de vainilla, un Vale. chisquiño de nada, vale? Si tiveramos vaíña de vainilla, Ajá. sería espectacular. Pero bueno, temos vainilla. Zume de limón incluso. Aquí leva Tome. de todo. Laranxa, limón, vainilla e canela. Cravos. Está top. Esta muller está top. Despois, ahora vamos a deixalo ferver 10 minutiños, que coza a pera.
E despois imos botarlle unha cullerada de maicena para que espese un pouquiño e quede máis bonito. Isto entendo que o vas cocer todo, non? Para que despois, non? Temos moitos aromas por riba de toda esa torta de queixo. Xa. E o doce da pera, as peras estaban ben marudiñas, o doce da pera combina moi ben co salgado do queixo. Vai quedar como compota, eso. Non queremos, isto é importante, que non ferva moi forte porque non queremos unha compota. Queremos que os anaquiños de pera estean todavía visibles cando adornemos a torta. Vale. Vale. Merche, veu con absolutamente todo, eh? Veu con absolutamente todo, lanzada a pola vitoria. Recordade que isto non quede moi... non? Claro, que mira, esta hora baixamos, vale, estaba a 9, deixamos a 6, como moito. E necesito que me avises en 10 minutos, vale? E que? Que? que non me apetece avisarte. Bueno, alguén do público, por favor, que... Alguén de aquí, non? Que avise, por favor, a Merche. Sí. Bueno, son E33, estánme dicindo, é 43. Vale. Se alguén no público ten un móvil, é 43, que avise, vale? Que berre, que diga, Merche xa está. Vale, perfecto. Importante. Están mirando, están mirando. Mira, agora vamos facer a base da torta de queixo. Vale. Vamos poñerlle galletas, como sempre, son uns 120 gramos. Pero vamos a poñerlle 100 gramos tamén de froitos secos. Casi tanta galleta como froito seco, porque así vai a ter moita presencia o froito seco. Sabes que pasa? Isto era ben que o vise a convidada. Sí, ideal. Sí. Chama Non sei. Ana. Chama Ana. Dille que veña. Sí. Sí. Por veña, que pase, por favor. Ana, de Ponte Caldelas, un aplauso para ela. Hola, Ana. Buenas ¿Qué tal? tardes. ¿Cómo estás? Muy bien. Muy bien. Muy bien. Ven por aquí. Pedíasnos algo con mazás ou peras, non? Sí. Que supoño que che gustan moito. Non sei se tes maceiras ou pereiras na Xa casa. dixo que sí no Xa dixo, vídeo. sí. É certo. Vale, estou na pola. E danche moito a todo isto. Pues bastantes. Cuando Sí. ven todos xuntos, ¿sabes? Sí. Sí. É que este ano, por exemplo, mazás, nós tomamos moitísimas. Non sei ti. Moitísima mazá. Ves, gústame. E peras que tal? Peras non tantas, a verdad. Tan rabudas as peras. Bueno, por Merche Rodal escolleu a pera. Ah, Sí, eu escollín pera. Parece que vai estar bastante ben. Contalle, ven. Vou facer unha torta de queixo, no medio vai a levar unha pera ben maduriña, pero despois por riba vai a levar toda esta pera confitada. Que pinta. E a base, que é unha base de galletas, leva casi tanta galleta como froitos secos. Noces, amendoas, pistachos, pero bueno, froito seco que ti queiras. Porque así está moi rica. Que che parece? Muy bien. Sí, Ten unha pintaza, A ¿eh? Bueno, min- poñemos esa manteiga derretida. A min así de primeiras, como boa deusa que é, veu desatada. Bueno, a mí Veu lanzada, sí. A min... ten boa pinta, Sí, a min, a verdade é que... Mira todo o que está mesturando Xa, ella. xa. Un anaquiño de... E o olor espectacular. Sí, é que isto era ben que se vira tamén na casa. Porque cando batas isto vai ser increíble. A ver, vamos. Hola. Bueno, esta é unha base caseira, eh? Sí, Aí claro. vedes, 120 gramos de galleta digesti, pon aí 100 gramos de froitos secos, 4 Ah, colleres de manteiga derretida e botaches tamén, bueno, eran pistachos froitos secos, non? Froitos secos, 100 gramos de froitos secos. Madre mía. Claro, esto... Que textura. Manteiga, Mira, froitos oles. secos, e casi tanta cantidad de froitos É que non secos son- como de galleta. Uy, Non sabedes como é, eh? unha pasada. Moi ben, Unha eh? pasada. Esta é a base da torta. Moi ben. Temo Pois aquí. parece que marcha moi ben a nosa querida Merche Rodal, non sei como irá Xulio Mato, que está Fatal. un pouco máis nervioso. Vamos. Fatal. Vamos a arrimarnos el, veña. Pasa para ali, Ana, a ver. Hola, Ana, moi boas. Hola. Estou aquí Ven, pasando un ven, traba- por aquí, Ana, Por aquí? ponte aquí, sí. Ai, eso é Mira, que... estou pasando un traballazo eu. Porque non me vai. Non Non che me vai vai. como eu quero, pero bueno, non me importa. Teño aquí unhas momias de mazá, vale? O meu plan é facer algo rico e sinxelo, vale? Sí, pois o de Entón rico, teño- a ver. Sabes cal é o problema? Que a masa follada está a temperatura ambiente. Xa, Entón non claro. se traballa tan ben. No, porque se rica moito máis. Claro. No, pero a Entón, mí o que pero me... teño tres que me sirven, vale? Pero, Xulio, o Dime. teu traballo como cociñeiro é prever estos momentos. Xa, pero non é como reposteiro. Ah, vale. Teño máis masa, aquí abaixo. Vale, De todas formas, se me fai falta, vou Eu a usar. prometerme con ela. Xa, xo sei. Pero bueno, en principio isto ahora vou no fritir, vale? Vale. Vou no fritir, pero vou vos enseñar como está a xelea. A xelea xa, iso vale? que fixetes. Mira. Que fixe unha xelea... A xelea, xa ves o pouco tempo Verdad, que estivo, é que non me- verdad? Ule super ben, moi ben, e sí. sabe super ben. Sí, a Entón, xelea mira, está moi ben. Recórdalle como fixetes. Mira, simplemente os corazóns e as peles da mazá, limón e azucre, vale? Ajá. Entón, ahora isto colámolo Ah, amigo. Hola. e quédanos, como lle dixen a cañotas, un líquido traslúcido, vale? Que brillo. Eso, Pero claro, eso que é ten- super claro. aromático. O Eso. botarlle tanto aromatizante, non? E agora en quente o que E o facemos brillo, é, o brillo que vamos a picar unha folliña, vou quitar este fracaso meu de aquí, Este fracaso. vale? Mira, picámoslle unha folliña
de menta, Sí. de, como dixeche que era? De hortelá. Ala. Vale, xa ya botamos dentro e deixamos que refríe para que siga collendo un poquinho dese aroma de menta. Porque vale? ademais a menta, en canto cortas, ule Eso, moitísimo, non? efectivamente. Mira, e agora o que quero que vexas é o seguinte, mira. sí. Como ves, ahora está bastante líquido, Vale. pero se metemos na nevera e deixamos que refríe, temos o mismo, pero xa moitísimo máis A denso. trampa de Xulio Mira que Mato. denso está. Vale, Xulio. ¿Ves? Está Eu, como vexo bastante que máis estás denso. pasando moi mal, queres que che probe xelea? A ver como está. No, ti queres a probar? Sí, home, eu probo encantado, pero porque ti estás sufrindo. No, con esto non sufro, eu sufro con esto. Por eso, Por eso teño aquí apartado. É para poñerche en valor, ó. Veña, proba. Para que a xente entenda que Espera, está pero boa. vouche dar outra culler. Sí, unha pequeniña. No, esta que é máis pequena. Venga, va. Sí, porque era moi. Queres a probar ti tamén? Home, ela vai a probar despois, pero bueno. No, que a probar ahora. É Proba. super sinxela. Isto na A neveira ver. aguántanos un montón de días. Vamos alá. E na neveira ainda vai coller máis textura, porque esta está templadiña. Oh, está buenísimo. A que está super Oh, boa. está buenísimo. A que compite con el. En textura e en dulzor. Correcto. Nada vale, máis. aí está. Voulle dar a razón. Vale. Bueno, Ana, de momento non sei como vai a cousa para ti, tas que escollerse algunha das dúas... As dúas ten pintaza, eh? A ver, di a verdade, este é un desastre de momento. Xa No, verás. tampouco, xa verás. cañotas, tampouco. Ana, a ver, vamos a ser sinceros. No, Despois de ver o que a dices ver. aí de Merchi, vas a decir que isto é, vamos... malo, Vamos, eh? que é? Vamos, estás... A estrela Michelin de Xulio Mato, da repostería. Vale. Señora, Voulle pedir a Ana que vai a hacer el señor. sufridor, despois chamámoslo. Un aplauso para ela, veña. Bueno, ti que esperas? Mazás ou peras? A pregunta é sinxela, pero a resposta non tanto. En Galicia temos padal e corazón divididos, porque que facer cando nos preguntan se queremos máis a mamá ou a papá? Maceiras e pereiras forman parte da nosa paisaxe dende sempre. Moitas veces son marcos naturais das veigas e, dende logo, son fonte inesgotable de alegría para os máis larpeiros. En Galicia sempre nos gustou asar mazás, iso sen complicarse moito, pero cun pouco máis de tempo, a empanada é das sobremesas que sempre fai amigos. Tortas, marmeladas ou compotas son sempre benvidas, pero, e aquí ven o pero, o mesmo pasa coa pera. Aquí sempre nos gustou facelas ao viño ou metela en tortas, biscoitos ou magdalenas. Se probades a caramelizalas na tixola, xa temos festa. E se lles arrimades un pouco de xeado, ai, haberá quen chore de prazer. Por todo iso, hoxe batallamos entre mazás e peras nunha guerra das boas, Toca probalo todo e repetir as receitas na casa esta fin de semana que chove. E se queredes para olear na cociña, bueno, xa sabedes que é un planazo. Xa nos contaredes que tal en @voltascoprato, onde, por certo, recordo que temos o sorteo. Vale, se acabades de entrar na tele, agora mesmo na casa porque chegastes tarde, aí está, sorteo no Voltas co Prato, vale? Nas nosas redes sociais. Imos con Merchi Rodal. ¡Home! Moi ben. Menea, pera. Esas palmas, ahora sí, esas palmas, vamos. Que estamos a Benres, que se note que estamos a Benres. Aí está. Bueno, meneando esa pera Merchi Rodal, que supoño que queres seguir cociñando e intentando gañar no día de hoxe. A ver, Por suposto. Merchi. Vamos alá. No. Bueno, estamos facendo agora o recheo, Ajá. que vai a ser a torta de queixo. Temos a base, que xa puxen no molde. Aquí está a base. Porque Míranse os queremos recordar anaquiños a de xente da froitos casa facendo unha secos. torta de queixo, vale? Mira, que como se notan aí os pistachiños, verdad, que leva. Triturados. Pistachos, que base noces, tan chula, amendoas. Esa é a base, agora vamos a facer o recheo. Moi ben. Como eran pequeniños os ovos, collín 5, vale? Pero Vale. na receita que despois poñeremos colgadas son en teoría 4 ovos. Vale, que son ovos de Galicia, non? Claro, es que estes son pequeniños. Esos son moi pequenos. Sí. Ovos ben? 4. Ovos ben, ovos ben, pequenos? 5. Bueno, podemos repartir cartiños, estades atentos e atentas. Merchi Rodal dixo que ia incluir algo moi raro na súa receita. Son queixos, pero que dous tipos de queixos inclúe Merchi Rodal na súa receita? Queixo crema e queixo azul. Vai meter queixo azul. Eu non dixen que foran queixos raros. No, pero digo eu que Señores o queixo... que fan queixo azul. Non digo que sexa Querémolos. raro, digo que é raro misturalo ca pera. Ai, está boísimo porque contrasta moi ben o salgado e o forte do queixo Verémolo. Eu cuestiono co todo na doce vida. da pera. Cuestiono todo na vida. 664-483-419. Recordade que dous queixos usa Merchi na súa torta. Queixo crema e queixo azul. 50 euros en xogo, vale? Chamado a voltas co prato Mira. da televisión de Galicia. Se non che gusta o queixo azul, No, a podes min cambiar de encántame. cor, vale? E A min podes encanta. poñer un arzúa ulloa Pero- ou unha tetilla
Xa, pero o follo a ti queres botar o queixo azul polo contraste do forte que é. Pero se non che gusta o queixo forte, que dis, non, pois a mí o queixo forte non me gusta. Ah, vale. Podes botarlle outro tipo de queixo, vale? E o San Simón, por exemplo, afumado. Afumado, eu non lle botaría un afumado aquí a ves? A mí unha gusta torta. moito ese, Que? Non vale A mí calquera. se gusta moito. O cebreiro sí que lle queda moi ben, esa teño feito con cebreiro e queda moi rico. Pero Vale, igual queixo- o San queixo- Simón o collería para de aperitivo, antes de primeiro plato. E queixo crema e queixo de arzúa, sí. Sí, sí, E queixo crema e de cebreiro tamén. sí. Vale. E tetillo tamén. Vale, moi ben. Vale, Queixos ahora así máis deixame suaves. coller así. Moi ben. Sí, máis suaves, como que queixo azul. que mestura máis 100 rara. gramos de fariña, isto vai todo xunto, Sí, xa ves. 200 de nata. A torta de queixo é unha das sobremesas máis fáciles de facer. Recordamos que 100 de leva azúcar, 5 ovos, que deberían ser 4, non? Dependendo do tamaño. Leva tamén queixo crema, leva queixo azul, leva 100 gramos de azucre. Moi poquinho azúcar leva. Moi poquinho, moi poquinho. Unha pera ben madura, importante, vale? Canto máis madura, mellor. Desas que xa dirías, eu esta xa non a como para a torta de queixo. Deses que dirías, vai pos porcos. Efectivamente. Pero en vez de pos porcos, Para pa a torta. torta de pera. Así, Vale, exactamente así. non o quixen dicir eu, pero Vas a poñer dixéchelo a ti. bater? Sí. Por Primeiro, ben. antes de bater, Pero fala coa xente. Antes de bater, sí. Imos a Tui. Rosa, que tal? Boa tarde. De maravilla. Muy bien, Como, Rosa? muy bien. Ah, que tal estás? Ben? Sí, Vale, é que non te escoitaba ben. Bueno, a ver, por 50 euriños, contame que 2 tipos de queixo mete merche na súa torta. queso crema y queso azul. Moi ben, aí está. 50 euros que marchan para Tui. Moi ben. Gracias. Un saludo para todos. Pues. Rosa, un bico moi grande. Un bico moi grande. Chao. Unha cousa, vou a ir a forno, pero Que antes, faz? Que lle faz á cámara? Estamos falando con Rosa, a ver. unha cullerada de fariña de millo para que espese e quede así un pouco máis consistente. Ahora ten que ferver aquí, vale? Pero iso é no adorno. Sí. E ti non estabas facendo... Sí, tamén, pero sabes que es que estou un poquinho apurada. Pois eu Dime conta. sí que estou apurado. Aí. E agora bater, podes marchar con Xulio se Vou ir queres. con Xulio porque vai bater e vai lediar. A ver, Xulio. Bueno, estou fritindo. Apurado non sei, ahora queimado. No, non está queimado. Como queimado? Eso non está queimado, Bueno. ten unha fermosa cor dourada. Ten un que? Unha fermosa cor dourada. Sí. A verdade é que sí, Ves? Sí. Ni Ala. tan mal, Ni, po que podía ser, ni tan mal, Ahora, intentar competir co postre de merchi, collendo un pouco de masa follada, envolvendo un armazás e botando a tixola. Pois bueno, ti verás. No, Ese é o meu truco, vale? Ti verás. Merchi está facendo unha salsa de roquefort con azúcar. Tampouco me arrisco tanto. Vale. Bueno, xa verás que ricas quedan. Que Vale, ricas quedan. E sobre en todo que eu estou gastando unha mazá. Quero que saiba a xente que despois querémonos fora de cámara, Home, O sea, claro. todos, E diante. E diante tamén. Claro. Ainda que nos metamos así uns cos outros. Pero ti, últimamente estás te disculpando moito. Que pasa? Home, que non paran de meterme caña polas redes. Home, pouca caña che dan. Tiña que che dar na casa tamén. Sí, iso é certo. Bueno, veña, entón, eso, unha vez que está fritido xa, No, despois vamos a esperexar un pouquiño de azúcar. Pero cando e canela. sacas. Cando saque, claro. No, aí, acabo de liala xa. que? Claro, se boto aquí líoa. Bueno, pero Xa hoxe estou xa liando é o bastante. teu día, hoxe. Xa estou liando bastante. Por eso. Mira, tan pronto a saquemos, vamos a pasar por papel secante que temos aquí, despois rebozamos, vale? Sí que están bonitas, A que están bonitas. Sí, están bonitas. Gracias, Cañete. Mira, ven merche a Gracias. presumir. No, Xa ven, venga Merche, a a presumir, presumir. no. Mira, están moi bonitas. Gracias, É solo Merche. para que me abras o forno. Para que traballe. Canto tempo a temperatura? A ver se- 50 capaz. minutos a 180 graus. 50 minutos a 180 graus. Pero que Cristo. Sí, este forno. Bueno, Que de cousas. Que de cousas? Mete aí. Veña. Eso tamén había que prevelo. Sí, eso había que prever. 50 minutos a 180 graus no forno máis chido da historia. Marcho con Xulio. Mira. Marcho con Xulio. Pero Vale. no. Sigues? Marcho con Ana. Veña, vamos Muy con bien. Ana de Ponte Caldelas. Imos co público. Espera, Ana, que vou eu. Ahora sabes que molaba un montón. Que cando me sente eu, que empeza a aplaudir o público. Vou probar a sentarme outra vez. Espera. Eso sí. A ver, Ana. Gracias. A ver, Ana, contame. Eu, sinceramente, despois do que estou vendo aí, claro, o de Xulio non é tan vistoso, non loce tanto como o que está facendo Merche. Non sei como vai estar de sabor, pero non loce tanto. Non sei se te che parece
Bueno, eu quero ver o resultado final. Ai, pero mía, é complicada, Eu quero ver o resultado final. A ver, son moi distintas, Xa. as dúas. Sí, hai que probar. Claro, ti dicías antes que tiñas peras e mazás, pero que és máis, de peras ou de mazás? Que non te preguntei. Mazás. Ui. Entón, aí temos un problema. Temos un problema. Porque eu penso que o que vai estar máis bo é o de Merchi, pero o de Xulio é o que fai con mazás. Bueno, pero hai que probar. Sí, sí. No, no, ti telo claro, verdad? Teño clarísimo, eu vou Pois probar. veña, vámonos levantar e vamos ir onde Xulio Mato, vale? Veña. Ahora dá un aplauso a Ana de Ponte Caldelas, que está con nós, con a volta escoprate. Levanta, levanta. Vamos para ali con Xulio. Vamos. A ver, ponte aí do seu ladiño, aquí. Pues mira, Xulio Mato está no rebotando. quedaron tan horrorosas como esperábamos, pero mira, e ahora pasámoslas por esta mestura de azúcar. Mira que rico, ¿eh? Azúcar que é? Azúcar e canela. E canela, non? Sí, sí. E así quentiño. Son como rosquillas gigantes. Son como rosquillos de mazá. Sí, sí, sí. Isto poderías vendelo nas festas e nas feiras. Sí, sí, ponme poñer eu a eso ahora. Co traballo que me dou facer 3. Xa. Tens razón, tens Mira, e razón. agora, para darlle un toquiño tamén aquí, damoslle un poquinho de canela tamén. Moi ben, moi ben. Ahí Moi está. ben. E xa nos queda, bueno, poñer aquí. Perfecto. Unha Pois mira, chulada. señoras e señores, xa que estamos con don Xulio Mato, vamos facer a súa pregunta de concurso, que é a seguinte. Que parte da mazá utilizou Xulio Mato para a súa xelea? Corazón e pel. As Corazón a dúas. flor de pel. Vale, corazón a flor de pel. Corazón e pel. 664-4834-9, chamade a voltas co prato. Cal é a resposta, Xulio? Corazón e pel. Aí está, 50 euros en xogo. Vamos con Merchi. Vamos con Merchi. Arrímate aí a Merchi Rodal, por favor. Hola, que che mostre benvidos. esa torta que xa saiu do forno e todo, eh? Claro, 50 minutos e a torta de Hola. queixo moito máis rica canto máis fría este. Claro. Vale, sí que, entón, necesitamos moita máis xa. Esta xa está fría tamén. Agora, o que non está frío, que está recién feito, é a pera, que está un pouquiño máis espesa pola acción da maicena. Sí, como Xa unha estás especie aquí, de xa está todo cobertura, non, listo. que lle fixaches, sí, Aí sí. vamos. Hola. Non me corre, eu estou aquí para apoiar. Merchi, Merchi. Merchi, Merchi. Estamos aquí todos con ela. Hola. Pule Que moi ben, pasada. Sí, entón... Esta torta co queixo azul, Cheira moi ben. Pero, Merchi, ti dicías Dime. que o mellor isto é comelo en frío, non? A torta está fría Sí. e a pera está ben que estea morniña. Así. Claro, porque ahora ti sacáchela porque fixeches en directo. Pero o seu é deixalo temperar un pouco, non? A pera, sí. Sí, a pera, a pera. A pera que estea temperada. Ahora vai estar un poquinho máis quente, pero bueno, debería estar bo igual. Pero vai estar boísimo. Bueno, pois, señoras e señores, eu, como sempre, non podo facer outra cousa que pedir un fortísimo aplauso para os cociñeiros do Volta Escoprate, que son maravillosos. Vamos a probar, veña, arrímate, alá. Arrímate alá. Bueno, deixeme un moquiño, por onde pos, ponte por onde queires, Bueno, espectacular proposta, dos dous cociñeiros que temos hoxe A aquí. miña un pouco menos. Sí, este fin de chove, si tedes pouco tempo, non tedes plan, É unha mazá? si tedes a Xulio Mato, pois que vos fago unhas mazás destas así. É un... Que non ten unha mazá? E si tes máis tempo, faso de Merchi. Pero tes tiro Claro, super, si comprar o tes queixo azul. máis tempo, intentas facer de Merchi Rodal. Cando queires, queridísima convidada Ana de Ponte Caldelas, podes probar as dúas receitas, tanto a de Xulio Mato como a de Merchi Rodal. E nós recordamos a xente da casa de que poden participar nese sorteo dos 50 euros coa pregunta de que parte das mazás usa Xulio para a súa xelea. Pel e corazón. Moi ben, aí está a chamada telefónica. Ai. Imos intentar dar 50 euros. Imos ao Villestro. Manola, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Muy bien. A ver, contanos que parte das mazás utiliza Xulio para a xelea. Corazón e pel. Moi ben, aí está. Manola de Villestro, que leva 50 euriños. Oichis, Muchas gracias. oichis, unha pregunta. Cal das dúas receitas che gusta máis a ti así vendo desde a casa? Oye, no me comprometas. Pois quizá a de Julio. Ostras! Pero eu fixen as roscas, Pero por qué, Manola? Que che chama a atención? Manola, Nada, non pasa nada, Manola. No, porque me gusta mazán, gustame. Vale. Oye, que están, supoño que ricas as dúas, Sí, sabémolo. Bueno, mandamos un bico moi grande, vale, gracias por chamar. Vale, Cariño. gracias a vosotros. Gracias, Ana, de Chao, corazón. Chao. Atención ao momento, Ana de Ponte Caldelas, xa ten claro
quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Narci Roldán! Aí está, coa súa magnífica torta. Bueno, señoras e señores, non marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos luns con máis receitas no voltas co prato. Chao.